Ola, boas tardes. Que tal estades, amigos e amigas? Espero que sigades todos moi ben. Hoxe nas bibliotecarias contan traio-vos un conto un pouco diferente. É un contiño que fala das cores, de viaxar e de descubrir un montón de cousas. Pero para contárvelo teño que prepararme. Esperade. Teño que poñer isto de aquí. A ver, xa sabedes todos e todas o que é, verdade? Isto é unha boina de pintora. Teño que coller a miña paleta de cores e o meu pincel. Xa estou lista para contarvos esta historia, así que imos comezar. Vémonos nun anaquiño. Ata logo! Un conto de cores. O noso amigo Osiño precisa inspirarse para crear a súa máis fermosa obra, porque Osiño é un gran pintor. Para iso, decide viaxar polo mundo e así coñecer todas as cores do arco da vella. Comeza a súa viaxe nun barco vermello, para ver de preto o azul do mar. E a que non sabedes a quen se atopou? A unha familia de golfiños que vive bailando nas ondas do mar. Despois, sube no seu globo rosa para continuar a viaxe. No ceo pode ver o branco das nubes. Pero, unha treboada! Volvéronse todas grises. Xa pasou. Imos continuar a viaxe, Osiño. Voando sobre os frondosos bosques, descubre os tons de verde, máis claros, máis escuros, e que cando chega o outono, as follas vólvense marróns. Mira, Osiño, unha bolboreta de 1000 cores. Ímola seguir. A bolboreta leva a Osiño ata un campo de flores cheo de cores: vermello, amarelo, morado, azul. Comeza a irse o sol e cando marcha ponse de cor laranxa. Veña, Osiño, é hora de voltar a casa, que tes que rematar a túa obra de arte. Pincelada por aquí, un pouco de verde por alá, máis vermello, un pouco de rosa. Xa casi está, Osiño, vai quedar fabuloso. Atención! Tachán! Un cadro ben espectacular que saíu desta viaxe tan colorida e divertida. E colorín e colorado, este conto está rematado. Ola outra vez, nenos e nenas. Bueno, espero que vos gustase moito o conto. Vémonos outro día. Ata logo!